Imos presentar un novo programa de deporte gratuito para todo o mundo, que somos pioneiros en Carballiño en facer cousas que queremos que sean universais e que vayan para todo tipo de xente, todo tipo de persoas empadronadas no Carballiño, e buscamos ahora mesmo o que vamos a chamar Carballiño na auga. Gracias a fondos da Deputación do Plan Cooperou, que conseguimos para o que é o funcionamento do deporte en Carballiño, e gracias a un convenio que vamos firmar co balneario de Partovia, das Caldas de Partovia, que cito aquí no noso concello, podemos realizar un novo tipo de actividade que para nós é moi importante porque beneficia, por un lado, a xente do Carballiño que pode ir ao balneario de Partovia, que máis ou menos é un balneario que está un pouco, parece que está noutro concello, porque non hai casi moito movimento de xente. Gracias a Eva, que é a directora, vemos que empeza a funcionar o balneario e que empeza a haber un contacto entre Carballiño e o balneario. E nós queremos darlle un pulo para que Carballiño sea unha parte fundamental do que son as zonas termais. O balneario de Caldas de Partovia está encantada de poder colaborar co Concello de Carballiño. Vou explicar un pouquinho as actividades como van ser. Pois os luns faremos pilates termal, é dicir, pilates dentro da piscina, con auga minera medicinal 100%. Xa sabedes que as Caldas de Partovia é o único balneario de todo Galicia que non clora nin desinfecta a súa auga con ningún axente que corrompa todas as súas propiedades. A desinfección é por ultravioleta, o que fai que conserve todas as características da auga. Si é beneficioso facer deporte en sí, facer deporte na auga, que nos confiere unha maior flexibilidade, mellora a circulación, imaxinaivos facer deporte en auga mineromedicinal pura. Temos actualmente 10 grupos de pilates que funcionan moi ben, 4 grupos de yoga, e agora maiores teremos un grupo de pilates os martes de 4 a 5, os luns, e os mércores de 8 a 9, yoga. O que nos gustaría é acercarlles estas actividades que non todo o mundo se pode mellor costear dunha forma gratuita para que proben os beneficios de facer terapia na auga.